Eu entendía que se a borrasca lle chamas domingo, pois que será o domingo. Pois non, 7 días. 7 días durou. Se vai durar 7 días, chámalle Eva Iglesias na Guadalupe, que son 7 días de festa, eso, pois faino así. Choveu moito, en moitos sitios, en Combarro anduveron en piragua. Sí. Mirade pa aí en piraguas, polo río. Mira. E non vai pa a misa, vai pa o bar, seguramente. Eu non quedo sin ir votar a partida. Venga, pa arriba, coño. É que choveu aí. Xo no Concello... Eso foi no Concello de Combarro. No Concello de Combarro. Xa están as troitas no Concello traballando. Están as troitas ali no Concello, na oposición os muxos, ali todos, ali. E pois foi moi sonado tamén un rescate, igual o vistes, que tiveron que facer os bombeiros a un señor que quedou atrapado no coche. Vamos ver o que pasou exactamente. Hai un señor, claro, tuvo que sacar o... No, porque daba pola rodilla, era moi peligroso, Claro, non se... Vaya mangan. Aí o vedes... Aí o vedes que quedou atrapado o coche e polo que sexa, el non quería mollar os zapatos novos. Vou mollar os zapatos habendo un bombero aquí. E aí está, pero mira, zorreaba, non quería soltar o... Non quería soltar o coche. Mira. Non confiaba, Ao final, solta a man e arranca. Vai encantado, dixo, lévame a misa. Ahora vímolo sin audio, pero estas imaxes que acabamos de ver gravarona os veciños e as veciñas do señor. Escoitade, por favor, escoitade. As veciñas, Aí os tedes. Bueno, temporal. Foi temporal de auga, temporal de vento, ahora temporal de auga. Vamos conectar cos servicios de meteoroloxía, co home do tempo da Televisión de Galicia, a ver que ven pos próximos días. Conectamos con Ramiro, neste caso, Ramiro, home do tempo da Televisión de Galicia. Ramiro, moi boa noite, Ramiro. Ramiro. Hola. Hola, que tal? Hola, boas noites, que tal? Ramiro? Ramiro non está, son a muller. É a muller de Ramiro? Son a muller de Ramiro. Quería falar con Ramiro que é o que dá o tempo. Me alegro moito, pero quero dicir unha noticia que vai ser que Ramiro non vai dar nunca máis o tempo. E como vamos facer os galegos sen saber o tempo que vai facer? Hombre, ostras, sí, porque en Galicia o tempo en noviembre cambia muchísimo. Si pode vir unha ola de calor, de repente ter que desempaquetar o bikini, eu que sei, claro, tes razón. No, pero a ver, é igual, xa sei que non cambia moito tempo en novembro, pero hai que ver o parte igual, entendes? Para saber eu que sei, xa sei que chove, pero se que saber onde vai nevar. Na Coruña, non te jode. A ver, quero dicir eu... Hombre, non é por eso. Pois, se queres ver como neva, eu que sei, subes para arriba ou vas para Colombia, eu que sei que che digo. Agora o tempo é así, pero tamén dá conversación. Tu ves o parte, tes conversación e falas. Conversación é a que tan que ter o meu home na casa. Concretamente ca leña. Ou vas vir ti fende la leña? Vas vir ti? Vas vir ti fende la leña? Señora. Que? Como se chama? Paca. Paca de Francisca? Dime. Moi ben. Digo que non podemos quedar na Televisión de Galicia sin o home do tempo. Outra vez, dalle, va. Pero pa que queres o tempo do nuevo? Mañán chuvia. Sí. Pasado chuvia. Pasado, chuvia. Chuvia 365 veces. Xa está, acabou. Non será pa tanto, non? Bueno, a ver. E bueno, non será pa tanto.
365 días chovendo. Día arriba, día abaixo, tampouco, eu que sei, hasta maio non debería cambiar nada, No? O tempo en Galicia ao final é como a cara de Carmen Lomana. Dura así anos, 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 anos. Bueno, vai ir ben, eu que sei, a xente que vende paraugas. No, paraguas non vale para nada. O mellor que podes facer é como fixo o meu marido. Así? Sí. Que fixo o seu marido? O meu marido plastificouse directamente. O malo, oio, quero dicir, plastificouse para non ter que andar con paraugas, non? Efectivamente, O malo agora é se quere entre outro fillo. complicado. É complicado. Boa noite, gracias por atenderme. Por certo, falando do tempo, xa para acabar co tema do tempo, vimos esta semana en Instagram un vídeo que se fixo viral dun paisano falando do tempo de antes. Mira. Bueno, eu non me acordo xa, eu xa non me acordo que... Pero os vellos, os máis vellos daqui da aldea, acórdanse. A xente moi maior, que ten 80 ou 90 anos, acórdanse. Diz que era como redondo, así como amarelo, que como que brilaba, e que normalmente saía por ese lado, e que se poñía, saía polas mañás normalmente, e que se poñía daquel lado, contra a noite ou así. Sí, sí. E que a veces que había días, co mellor, cuidado, dicen eles, que había que poñer manga corta. Unha pasada, ou unha jorra na cabeza, que dis que era moi malo na cabeza. Sí, sí, sí. Fol, lle chamaban, sol. Non me acordo, pero sí, os vellos acórdanse perfectamente. Sí, sí, sí. Eu non,